conto de onde ven o leite vai con cariño para a miña da Claudia. Veña, empezamos. Uxía estaba moi leda, que hoxe ian ir de excursión co cole. O autobús xa está aquí. Pipi. Belén e o seu amigo ian xuntos no autobús. Hoxe vamos a ver como chega o leite á nosa casa, dixo Ianxo. A profe Mari levou ao alumnado unha granxa de Feiraco. E aquí está Uxía, Anxo, Xoana, Xuxo e Sole. Despois está Xerra. Ola, rapazada, imos vos ensinar como se produce o leite feiraco dende a granxa, dixo o gandeiro. As vacas da granxa descansaban nas súas camas limpas e secas, con todos os cuidados. Os gandeiros danlle de comer as vacas, os mellores pastos da súa terra e auga abondo. Que chulas son, que ollos máis grande teñen, dixo Uxía. Xa, pero como chega ata a miña casa o leite? Preguntou Anxo. Pois ben, todos os días moxen as vacas con moito cuidado e esmero para que o leite chegue en perfectas condicións. Despois, ponlo para que se enfríe, ata que ven recollelo Ramón o do camión, que transporta o leite á leitería de Feiraco, en Pontemaceira, a cal recibe o leite de todos os gandeiros da cooperativa 100% galego. Que ben! Ali someteno a calor, ao proceso de UHT, onde elevan a temperatura do leite para que se conserve e chegue hasta as nosas casas con toda a súa calidade. Para rematar, envasamos o leite feiraco, sempre sen engadidos artificiais. Temos leite enteiro, desnatado, semidesnatado, sen lactosa, tamén queixos e natas e iogures de Amorodo, os favoritos de Anxo, e batidos de chocolate, os preferidos de Uxía. Antes de marchar, a profe Mari enseñoulle un curso que acababa de nacer. Aquí está. Xela, Xuxo, Joel, Anxo, Uxía, Xoana e a profe Mari. E o curso. A tardiña volveron para casa, moi felices do que aprenderan na granxa Feiraco. O día seguinte, no almozo, Uxía lembrou a excursión, mentre saboreaba o mellor leite do mundo. Leite feiraco, 100% galego, alimentando o noso xeito de ser. E acabou o libro. Veña, que non te moito, Claudia. A ver se nos vemos pronto. Chao.